Os ceos da comarca lucirán vermellos a tamañá debido a unha inusual calima. Este fenómeno que xa se deixou ver no día de hoxe provén dunha masa de aire do Sáhara. Unha intensa calima, unha nube de pó procedente do Sáhara africano está afectando estes días a Galicia, algo inusual. Así o explica a Emet que concreta que os fortes ventos no deserto son arrastrados cara a península algo que só e só afectar ás Islas Canarias. Esta situación derivou en que os ceos presentes ao longo do día de hoxe se presentaran con chamativos tons alaranxados e vermellos, ademais dun aumento notable das temperaturas, sobre todo en algúns puntos, a borrasca celia combinada coa calima do Sáhara provocou que a auga e o pó se mezclen, dando lugar a unha choiva de barro que cubriu os coches e as rúas da comarca. Este fenómeno persistirá, segundo a EMET, ata o mércores, cando se desprace cara ao oeste e sexa situada por un fronte húmido que provocará precipitacións na península Baleares. A Calima non presentan un risco extremo para a saúde, pero recoméndase que as persoas que teñan problemas respiratorios fagan uso da máscara e eviten realizar deporte ao aire libre.